Bueno, pois, queridas rapazas e queridos rapaces do Instituto Leliador. A Leliador é unha palabra moi bonita porque non se sabe ben o que significa, entonces pode servir para calquera cousa estar por un instituto. Aquí estou diante da choza do forno da nosa casa de Romeán, nas montañas de Lugo, ben peinado, porque a Amelia acaba de dicir peínate un pouco, e non molle o pelo, que parece que despois que te lambeu a vaca amarela. Entón estou aquí porque sei que dixo o meu amigo Grobeiro, non é máis hai uns días que falamos, non? Díxome que estaba deslendo un libro meu que se chama As viaxes do Príncipe Azul, que é un libro que está un pouco de coña, pero ao mesmo tempo bastante en serio, porque eu cando escribín tiña moita gana de ser bibliotecario. Agora xa non, que estou a punto de xubilarme, entonces polo tempo que me queda non me paga a pena, non? Eu estou moi contento de que leades o libro, sobre todo se vos gusta. Se non vos gusta non me botedes a culpa a min, porque a culpa é dos vosos profesores que vos mandaron a lelo, non? Seguramente, ainda que polo que me dicen vos tamén sodes bastante viciosos, porque incluso vos quedades fora de horas de clase por o club de lectura e todas esas cousas. Eu tamén facía así cando era rapaz. Bueno, este libro que conta é unha historia inventada, pero como a todas as historias inventadas ten moito que ver coa realidade, entre outras cousas con que eu quería tamén ser bibliotecario, igual que este príncipe. E logo que había, cando eu era pequeno, lá no século pasado, a mediados do século pasado, había unhas libras de chocolate que pesaban realmente unha libra, e en cada libra viña un conto de 16 páxinas, que era un conto de fadas, non? Entonces, moitos anos despois, moitísimos anos despois, e tamén xa hai moitos anos desto, pois empezaronse a acordar aqueles contos de fadas que eu lía, chegar a ter 70 e tantos coleccionados, non? E quixen facer pois, unha historia que fose como unha historia de fadas, pero contada así un pouquiño ao revés e dunha maneira un pouco republicana, non? Porque este libro un pouco republicano é, non? Bueno, e máis nada, isto non é todo o que tiña que dicirvos, pero se fora a dicirvos todo o que quixera, seguramente non acabábamos ao mellor nin sequera nun día, non? Por eso, se queredes, un día que os vosos profesores queiran, ao mellor eu podo ir por aí, falamos un pedazo xuntos, se cadra aburrímonos, pero se cadra tamén nos divertimos. Vale?